Bueno, pois boas tardes. Benvidos a Radio Sen Onda. Hostia, es que como se... me está gustando este rollito. Bueno, pois a idea de Radio Sen Onda é, digamos, facer un programa de radio entre amigos e sin onda porque non se emite. Ainda que logo igual lo subimos al YouTube ou al Porntube ou al Xtube ou alguno destes. Entón a idea é un pouco que pois mucha xente viña a tenda e nos decía que hai muitísima música que non coñezo e tal, que non se les iba man a eles porque non os coñecían e tal. Entonces pois é un pouco escoitar entre coleguitas, pois escoitar cancións que nunca se te iría man a elas porque non te esperas que soen como soan, e axudar un pouco a que saíamos todos un pouco da nosa zona de confort, onde escoitamos sempre pois ou electrónica ou house ou rock and roll ou o que sexa. Probablemente escoitaredes cousas que non vos gusten, pero espero que tamén algunha que vos seduza e que polo menos ides para casa tendo escoitado algo pois que onte non escoitaches e que mañán a mellor tampouco escoitades. Entón irei poñendo os temas de un en un e de dous en dous, un pouco como nos vaya surdindo a cousa. Espero que o disfrutedes. Se tedes algún comentario facedes, e se non, pois escoitade.
estos eran os New Orleans Stompers and Singers. Por certo, outro día tiña un tenderete montado para que viera desas portadas dos discos. Entón, o que vou facer é ilas poñendo aquí. E así, se alguén quere vela, simplemente a colledes aquí, a vedes e a partillades un pouco. Isto é un pouco porque moita xente me di que o jazz a vez se lle fai demasiado intelectual ou demasiado espeso, sobre todo canto máis, bueno, incluso no actual aí siga habendo cousas bastante asequibles, pero quero decir, hai un jazz que é máis de whisky que de puro, digamos, máis divertido que intelectual, e creo que é unha boa porta de entrada para o jazz, coller cousas que son máis dinámicas. A mí, por exemplo, de crío me pasaba que o jazz me fascinaba esa atmósfera do jazz, os músicos, o fume e tal, e o sonido me flipaba, pero non conseguía entender a música, me resultaba demasiado, parecía álgebra. Entonces, ao final conseguín entrar e agora me parece fascinante. Eu creo que unha das mellores portas de entrada, a parte do funk, que sempre ten unha raíz de jazz importante, ou o hip hop, en que a veces hai xente que os rapeados se botan para atrás, entonces non chega a entrar na música. Pero eu creo que o jazz festivo, digamos, de New Orleans e tal, é unha vía de entrada porque é divertido, entonces non se che fai tan espeso, e pouco a pouco, pois, nos mesmos álbum, neste mesmo álbum hai xa algún tema un pouco máis, digamos, máis conceptual, pero podes entrar por estas e logo ir pouco a pouco, digamos. Que o jazz creo que paga a pena facer un pequeno esforzo para escoitalo, así como coa música concreta, pois, creo que é un esforzo que debe facelo quen o sinta, digamos, tan críptica, pois que se non te apetece entrar non entres, pero co jazz creo que merece a pena poñer un pouco da parte de cada un e ir entrando. E para amosarvos o que pode ser un jazz un pouquiño máis intelectual, pero que me parece tan fascinante que creo que vos vai gustar a todos, e se non, pois mo decides, esa está, é este señor que, se non me equivoco, é holandés, en todo caso ten cara de holandés, ainda que parece que na portada se aburre. O disco non é nada aburrido. El chamase Louis Van Dyke. O disco está grabado en trío, que é un formato moi sinxelo para gravar jazz e que a veces dá pé a demasiada intelectualidade. Eu creo que este tío o borda. É un disco de jazz moi asequible e que fascina.
medio del dolor, hablándome de amor, tu boca deliciosa. Y por eso junto a ti, la vida para mí es de color de rosa. Tú me das al sonreír, envuelta en tu mirar, la gloria de vivir. Cuando en tus brazos me vuelvo a sentir, mi triste vida se viste de rosa. Tú eres todo para mí, porque después de ti no hay nada más. Al sonreír, envuelta en tu mirar, la gloria de vivir. Cuando en tus brazos me vuelvo a sentir, mi triste vida se viste de rosa. Tú eres todo para mí, porque después de ti no hay nada más. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder este trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder este trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único, tenho minha casa pra olhar. Paz, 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 paz. Pascarinho, pascarinho, pascarinho. Moro em Jaçanã. Se eu perder este trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder este trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único, tenho minha casa pra olhar. Paz, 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 paz. Pascarinho, pascarinho, pascarinho. Paz, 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 paz. Pascarinho, pascarinho, pascarinho. Pescundú. Bueno, pois escoitamos a Chucho Avallanet, que a min en algúns discos me aparece como portorriqueño e noutros me aparece como costarricense. E como non son de buscar en Google, pois non vos podo aclarar moito de onde é.
É un tipo que logo, cando se fixo maior, facía discos un pouco máis románticos. Pero a mí esta época de crooner así desfasado latinoamericano, facendo versións de cancións francesas e tal, levadas ao castelán, e adaptándolas al bolero, como L'Avion Rose, que é unha canción que fixo famosa Edith Piaf, que de bolero non ten nada, e creo que a leva moi ben. Ten ese puntito, bueno, Armando Manzanero, Los Panchos e tal, pero moi primeira época a mí me gusta moito. Era tamén un pouco por sair da espesura do jazz, que, bueno, creo que tampouco era tan espeso, o sea, realmente me gusta porque é un jazz asequible que axuda a que outras persoas vayan entrando, digamos, nun estilo que de por sí é un pouquiño críptico. E logo isto, Sosouro Negro, que ainda que é unha bossa é unha canción brasileira, eles son de Angola. Iba a poñer outra canción, pero ahora me apeteceu esa. O sea, teña pensado poñer outra que sí que é máis angoleña, digamos, unha especie de conga, así unha cousa rara, angoleña, pero así con un rollo un pouco africano e tal. Sin embargo, ahora me apetece poñer esa bossa, que non... Poño unha bossa de alguén que non é brasileiro, pero que realmente creo que o fan... Bueno, é unha canción bastante digna. A canción é super bonita, pero incluso a versión original é moi bonita. Pero creo que eles lle dan así outro rollete e está ben. E ahora nos vamos con unos friquillos dos 80, que esta porque me dixeches que non os coñecías, e a mí me parece un grupo dos 80 básico. A xente cando fala dos 80, pois fala sempre dos mesmos, que las pesadas de los Depeche Mode e tal, non? Nos 80 había música maravillosa, pero que justamente cando din que volven aos 80, o que volve non é o mellor dos 80, sempre volve a pachanga dos 80. E nos 80 había cousas, creo que moi interesantes, como estos chicos que se chamaban los Comatins. Hey, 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 yeah. Hey, yeah. I left her lying up on the rooftop. The rain was falling, it was a long drop. I heard the thunder, her eyes were staring. It looked like tears, but she wasn't crying. Oh, I have confessions.
tonight. Can you feel it getting ready? Don't you see it in the mirror? Show it all, show too much. Hey, really gonna jump tonight? Drinking all that funky stuff. Take it till you had enough. Put you in the Jenny pocket, hang your collar in the closet, cause a crash, make a splash, cause you're really gonna wipe them out. Getting rid of inhibition, makes a little exhibition, turn it on, loosen up, cause you're really gonna wipe them out. Dress the girl, she wanna play with you. Watch your step, she gonna run you through. Dress the girl, she got amazing grace. Watch the devil with an angel's face. Drinking all that funky stuff. Take it till you had enough. So you're looking like a million, and you're getting the attention. Play 'em up, turn 'em on, boy, you're really gonna work tonight. Hey, you're sitting in the corner, like a little Jack Horner. Make and break, take his kick, oh, he's gonna be a fool tonight. Catch 'em with that funky stuff. Take 'em till you had enough. Pois estos eran os TNCC, que é un grupo que eu, se vos gustou a canción, cando os escoitedes ides flipar. O sea, ides flipar, porque son, hostia, que son maravillosos. Eran TNCC nos anos 70, nos 80 se foron dous da banda, os dous que se quedaron se chamaban Goodley and Cream. Teñen unha canción que se fixo moi famosa que se chamaban Englishman in New York, que outra que se chamaba I Don't Like Reggae, que curiosamente era un reggae. Dreadlock Holiday, se chamaba a canción, Dreadlock Holiday. Que é unha canción que decía I don't like reggae, e a canción era un reggae espectacular. Con esa canción, la verdad que se fixeron moi famosos, pero é que toda a súa discografía, o sea, os discos teñen uns temazos escondidos que unha pasada. Os singles son curiosos, están ben e tal, pero interesantes son os álbums. É unha banda prácticamente non foi... Sí, pero bueno, pero a él non lle deixaban facer nada. O tipo empezou a facer cousas despois de estar en TNCC. TNCC eran Goodley and Cream, que eran los dos coleguitas e tal, e tenían su historieta. A canción é curiosa, o sea, a que vos pusen non é moi representativa o que fan eles, porque realmente eles iban mutando completamente. O sea, era xente que eu vi unha entrevista a vez con eles que eles decían, nos queremos que cada canción, darlle a cada canción o que pide, que é algo que eu intento facer, por exemplo, cando fago música, ¿no? Cando ves unha canción me pide algo en concreto, non sei como, intento darllo. E eles decían eso, que non querían ser fieles a ningún estilo. Entón, a verdade é que teñen cancións do máis dispara desde un reggae ata un jazz rock e tal. Pero se non vos gustou, pois nada, pero se vos gustou, dadelle unha escoita porque son unha xente moi maja, o sea, non sei, curiosa e interesante. E agora vou poñer unha canción que a lo mejor la gente máis joven por Wax. No, Wax non os conoce ni día. Que primeiro foron TNCC, logo foron Goodley and Cream e logo foron Wax. A mí Wax me parece o peor que fixeron. Pero lle queda máis preto? No. No momento
Sí. Sí, pero sabes o que pasa con Wax? Que era un sonido tan do seu momento que creo que envelleceu moi rápido, mentres que isto non envelleceu. O sea, sigue sendo pop rock ben feito, con máis jazz, con máis funky e tal. E Good Day and Cream, por exemplo, que se empezaron a meter electrónica, aínda se tal, pero Wax eu creo que ahora mismo escoitas e dices... Claro, pero ahora escoitas se parece como viejuno, sabe? Como esas películas que ves os efectos especiales feitos con cartón pedra, ¿no? Sí. Ah, no, bucle no, porque hoxe me recollín o pelo, porque dicen xa vale de señora Melena. E agora vos vou poñer unha canción que eu normalmente non son moi amigo dos recopilatorios, non me soen gustar os recopilatorios, a non ser que esos recopilatorios que xunto a nomes coñecidos e tal, pois a veces de recheo meten grupos totalmente descoñecidos ou grupos facendo versións, etcétera, etcétera, como este caso. Que aí realmente, o sea, eu non sabía da existencia deste grupo e moito menos de que fixeran esta versión. O grupo se chaman Mailer Mackenzie Band, non me sei nin o nome porque solo... Pero é un grupo de holandeses, se non me equivoco, holandeses ou belgas do norte, que fixeron unha versión do Mami Blue dos Pop Tops. E a mí me gusta incluso máis que a original, xa me diredes vos. Oh, mammy, mammy. Oh, mammy. Oh, mammy. Oh, mammy, mammy blue. Oh, mammy blue. Maybe your forgotten son, 100/21. It said to find myself at home, and you're not around. If I could only hold your hand and say I'm sorry, yes I am. I'm sure you really understand how much right now. Oh, mammy. Oh, mammy, mammy blue. Oh, mammy blue. Oh, mammy, mammy. Oh, mammy. Oh, mammy. Mammy blue. Oh, mammy blue. Oh, mammy, mammy. Oh, mammy. Oh, mammy. Mammy blue. Oh, mammy blue. The home we shared upon the hill seems lifeless, but it's standing still. And memories of a childhood fills my mind. Oh, I've been through all the walks of life, seen tired days and lonely nights, and now without you by my side, I'm lost. How will I survive? Oh, mammy, mammy. Oh, mammy. Oh, mammy, mammy. Oh, mammy. I may be your forgotten son, who's 100/21. It's said I find myself at home, and you're
Probablemente non é tanto o que decía eu que sexa mellor que a original, sino que a original a temos xa un pouco rayada. E sobre todo como Phil Trin ten unha voz tan personal, realmente as coitas dúas veces xa tes con saber. Entón a mí me resultou moi fresco escoitala nunha versión distinta. A original dos Pop Tops tamén está ben, o que pasa que, bueno, os que temos máis de 30 anos xa escoitamos un par de veces. E agora me vou calar porque creo que escoitedes isto que algúns o coñecedes. Os que o coñecedes creo que vais a desagradecer volver a escoitalo, e o que non os coñecedes creo que me vai desagradecer durante moito tempo. Dust in the wind. All they are is dust in the wind. Same old song, just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. Rivedo ancora il treno allontanarsi e tu che asciughi quella lacrima. Tornerò, com'è possibile un anno senza te? Adesso scrivi aspettami, il tempo passerà, un anno non è un secolo, tornerò,
quando sei partito è cominciata per me la solitudine. Intorno a me c'è il ricordo dei giorni belli, del nostro amore. La rosa che mi hai lasciato si è ormai seccata ed io la tengo in un libro che non finisco mai di leggere. Ricominciare insieme, ti voglio tanto bene, il tempo vola, aspettami, tornerò, pensami sempre, sai, e il tempo passerà.
Odio cortar as cancións, pero nada, lle queda un minutito e que se non me dá tempo de poñer a que a outra ten que entrar si ou si. Fago un repaso pequeno porque a verdade que me liei a mí unha canción me pide outra, entonces parar para falar me dá un pouco de rollo. Isto é David T. Walker, pero vamos por orden. Primeiro puse en Kansas esa canción tan maravillosa que empezaba solo con guitarra e logo entraban os violíns. Kansas é un grupo moi irregular, ten cancións mediocres, pero cando toca o teito, a mí esa canción me parece sublime. O sea, solo por esa canción xa eu me fago unha camiseta, me tatúo a portada no brazo, que faga falta. O sea, me parece... Esa canción a levan copiando os grupos de heavy 50 anos. O More Than Words de Extreme está calcada de aquí, o sea, todas as baladas, sí, los Scorpions, todo. O sea, esta es la madre de todas las baladas de grupo heavy. No es un grupo heavy, é un grupo de rock progresivo, pero eu creo que esta canción lle saiu como así, o sea, a mí me parece eso, polvo en el viento, que di a canción. Despois o enlacei con Música para fornicar, que é Si Santo California, con el Torneró. Foi unha moda que hubo, digamos, nos 70 de facer música, digamos, para momentos de intimidade. Barry White fixo un filón de aí. De feito, ata que empezou con ese rollo, sacaba cancións máis ou menos decentes, logo xa era todo pasteleo, churri, ven, dámelo todo e tal. Pero y Santo California, por exemplo, a mí me gustan porque por lo menos as melodías son propias, sabes? Non son un grupo italiano dos 70 que por lo menos compón, escribe as súas cancións. E o seguinte tamén era italiano, Bebu Silvetti, anda que toda a súa carreira prácticamente foi en España, da man dun productor que se chamaba Trabuccelli ou algo así, Rafael Trabuccelli, que foi un tipo que fixo desde discos para Paloma San Basilio ata arreglos para calquer tipo de grupo. O sea, realmente era el típico productor que, bueno, se metía en... Pero gracias al tal Trabuccelli, pues Bebu Silvetti se fixo unha carreira en España. Era un pianista, sin máis, pero descubriu o filón da música disco. El Lluvia de Primavera o coñecedes, o que pasa que non o quixen poñer por obvio, igual o tiña que ter feito, pero me parecía moita graciosa esta canción donde el vai tocando piano e chega un momento que parece que o baixista se enfada e empeza a pegarlle o baixo como respondendo, ya sabes, a melodía dele, outro non sei por onde salir e tal. Me gustaba esa especie de diálogo que se montaron, bueno, diálogo unha picada. David T. Walker, non vos podo decir moito del porque non o controlo, o que si sei é que fai versións de Bill Withers e de Minnie Riperton, e atreverse con Minnie Riperton hai que tenerlos bien puestos. Eso só se atreve South Park. Realmente South Park son os únicos que fixeron se atreveron a facer versións de Minnie Riperton. E Bill Withers, que é maravilloso. E logo no disco hai varios músicos dos Crusaders, o sea que igual é un dos Crusaders ou amigo de Joe Sample ou de alguno destos. Basta ya, gracias por todo, ya isto terminou. Bueno, queda unha canción. Espero que non vos resultara moi cansino, que vos gustara o formato, porque, bueno, é algo curioso, facer un programa de radio con público sempre é curioso. Pero a mí me resulta moi agradecido, porque despois de facer 14 anos radio encerrado nunha cabina,
facelo agora con público para mí está resultando moi agradable, sobre todo que sodes todos prácticamente amigos, porque o docente nos animou polo clima e tal. Se vos gusta, pois nada, repetide que seguro que faremos algunha outra máis. Me despido, se non vos molesta, con unha canción para unha persoa en concreto que está aquí, que é aquel señor que está ali, porque me fai unha sopa todos os días. Sabedes que Río Lagares abre de 12 da mañán a 9 da noite. Entonces, el é tan riquiño que me trae todos os días unha sopiña, un puré e tal, bueno, esas cousas. Gracias. Nos despedimos con Ryuichi Sakamoto, que é unha canción que sei que a él lle gusta moitísimo. Espero veros pronto. Gracias. On your hands never seem to heal. I thought all I needed was to believe. Lifetime away from